Este é un tipo de planta que se chama bromelia. Hai moitísimos tipos de bromelia, moitos deles cando floresen acábase o ciclo de vida, pero quedanlle como fillos abaixo, porque é rizomática, o sea que saca os fillos da súa propia raíz. Esta fai uns días estaba bonitísima, pero agora xa os tallos florales xa están cativos, están nas últimas e vou vos a enseñar a limpala. O primeiro que hai que facer é sacarlle os tallos florales vellos. Se abrimos un pouquinho o tubo e agarramos ben abaixo e tiramos, salelle ben. Se non lle saliran ben é porque ao mellor ainda non están moi secos e teríades que esperar un pouquinho máis. Isto é vou quitarlo porque a hora de que acabou a floración vai empezar como a secar e a pudrir, e a podredumbre pode chegar abaixo e dañar tamén as raíces. É unha planta que soporta perfectamente todas as inclemencias do tempo, e dalle igual que estar fora, que estar dentro, que estar a chuvia, que o sol, que dalle igual, vai a estar moi ben. Aquí, por exemplo, hai un fillo que morreu, non pasa nada, pero é un tipo de planta no que se agachan con moita comodidade caracoles, babosas, lesmas, tal, e métense aquí dentro dos tubos. Non a comen, non a dañan, non lle pasa nada. O que pasa que quedan os tubos cheos de caracoles, de caracoliños pequenos. Si poñen aí os ovos, énchese de caracoles e, sobre todo, énchese de merda de caracol. E vou vos a enseñar a limpalas. Teñádela na maseta ou teñádela no exterior, ou mellor é con un chorro de agua. Tumbala no chan. Esta é a mellor forma de deixala lista e preparada para que siga floreando, que por certo suele florecer no inverno.